Hola, ¿qué tal? Moi bo día, querida xentiña de polo mundo adiante. Mirade quen é hoxe a protagonista. Non sei se está moi de acordo en ser a protagonista de hoxe. Hoxe vou vos a falar da importancia do calcio nas plantas e de como facer o aproveitamento das nosas cáscaras de ovos. Aquí, na aldea, sempre se aproveita todo. O término reciclaje inventárono nas aldeas. Vamos a ir hasta a cociña e vou vos a enseñar como degradar isto á mínima expresión para despois que sexa asumible mellor polas plantas. E depois volvemos para a horta e plantamos as solanáceas para vos enseñar como aplicarlle o calcio na época de plantación. É verdad que casi a totalidade dunha cáscara de ovo é calcio, pero non vale de nada ofrecerlo así ás plantas, nin así, nin aínda que estea así en cachiños pequenos, porque a cáscara de ovo tarda moitísimo en degradarse e as plantas non son capaces a absorbelo así tal cual está, tal cual lle ofrecemos. Tarda tanto que eu teño quitado da composteira compost totalmente descomposto de un ano para outro, un ano entero na composteira, e encontrarme cachos de cáscara de ovo intactos. Iso é porque tarda moito en degradarse, cóstalle desfacerse, descompoñerse en outro tipo de materia que sea asumible polas plantas. Si queremos que as nosas plantas sean capaces a absorber o calcio tan beneficioso que teñen as cascas de ovos, non vale solo con machacalas e ofrecerlas, sino tamén hai que triturálas. E aínda así, reducíndoas a un polvo finiño despois de machacala e triturala, aínda así as plantas non van a ser capaces a absorbelo, porque ten que estar degradado. E iso van a conseguir descompoñedores, microorganismos, bacterias e mesmo tamén a acción do tempo, quero dicir, cando rexamos o sol, vaina a descompoñer, vaina a degradar e vaina a convertir no que as plantas van a poder absorber. Por si vos preguntades por que as miñas cascas de ovos son de diferentes colores, porque os teño de varios colores, iso é porque teño diferentes tipos de jaliñas. Hai jaliñas que poñen ovos castaños de todo tipo de tonalidades, blancos, verdes, azules e negros incluso. Pero bueno, sexa como sexa, o color que sexa, a cáscara de ovo vai vos a valer. Todas valen. O primeiro que hai que facer é poñelas a secar. É moi importante, porque senón non se escachan ben. E a telilla que ten dentro vai a facer como de protección e non eres capaz a escachala. Pero outra cousa é que estean secas, porque se están secas xa se desfan moitísimo mellor. Entón, podemoslas poñer a secar simplemente en unha caixa aireada ou de cartón, que non sexa plástico para que airee ben, ou puñelas ao sol, se estamos no verán e tendes soliño, e senón tamén se poderían secar no forno, pero non vos lo aconsello, porque é un proceso que é moi rápido e moi delicado, porque podedes pasar de secalas a queimalas en uns segundos. E entón teria que ser co forno no mínimo calor, ca porta un pouquiño aberta e vigilando moito. Non vos recomendo, porque se queimamos as cáscaras sin querer, vámonos a transformar xa en outra cousa, en outro tipo de materia, a partir que vai a cheirar a corno queimado, toda a casa. Entón, eu mellor recomendo-vos secalas así, ao seu aire, pouquinho a pouco. Procurade non meter unha casca en dentro da outra, ou seja, facer isto, meter unha en dentro da outra, porque seca mellor se cada unha está en por sí. E agora, o seguinte paso sería machacalas con un pau, hasta que se reduzan bastante, porque así é nos máis fácil, se temos unha procesadora, unha trituradora, ou unha tipo licuadora, ou un molinillo de café, vai nos a ser moito máis fácil de deixalas feitas polvillo. Mirade,
a un polvillo tan fino que parece fariña, mancha os dedos. Unha vez que está así, podedelo almacenar durante anos. O sea, eu non sei hasta cando se pode almacenar, pero moito tempo. E si, isto cheira a cuerno quemado. Eu poño sempre, sempre, sempre que trituro unha cousa, xa se son tamén pieles de plátano ou así, desecadas, tamén as cargo así en cacharriños de plástico, porque desta maneira podo leválo pa horta e telo sempre dispoñible ali, sin que teña problemas de húmeda. Entón, sempre, sempre o gardo así en cacharriños así destes. Temos varias maneiras de utilizar esto ahora para lle botar as nosas plantas. Unha delas é de maneira foliar, porque as plantas poden absorber nutrientes a través das follas. Entón, a maneira de botarlle sería poñer a ferver un litro de agua, máis ou menos, e botarlle un par destas cucharadiñas así, colmadas, cheiñas. Remexémolo un pouquiño e deixamos que se cociña aí un par de minutiños ou así. Cando esta agua estea fría, vai a repousar o que é o polvillo, vai a ir para o fondo. Colamos esa aguinha e podemos ya botar as plantas de maneira foliar, o sea, con un spray e botarlo de maneira foliar. E isto, directamente, botamos ya todas as plantas que teñamos tanto no interior como no exterior. O que pasa que si yo botamos as plantas do exterior, botemos yo un día que non estea chovendo, nin tampouco ao mediodía, sempre hai que evitar as horas do mediodía, porque é cando o sol máis incide e podemos facer de daño ás follas. Dependendo de que planta sea, podemos las queimar. Entón, a primeira hora da mañá ou a última hora da tarde, se están ao sol. E se están dentro, a hora que cairades, cando vos veña, vean. Outra forma sería deixar que este té de cáscara de ovo repouse, enfríe e con ela rejar as nosas plantas. E, en este caso é aconsellable que o mescledes ca ajo de rajo, o sea que este litro de líquido o mescledes pois en 10 litros de agua se queredes botarlle a todas as plantas. E non chalarse moito, tampouco, porque necesitan calcio, pero non todos os días, nin todas as semanas. Con botarlle unha vez ao mes, chegaríalle tamén bastante. O calcio é un dos nutrientes que necesitan as plantas ao largo da súa vida, pero sobre todo cando están crecendo e cando están frutificando ou cando están con flores. Así que yo podemos botar aos nosos cultivos, pero tamén ás flores ornamentales. O calcio vailles a axudar ás plantas a estaren máis fuertes, a creceren con unha estrutura, digamos, máis robusta e a estaren como máis resistentes frente a enfermedades que lle poidan atacar cando se san grandes. Tamén o que consigo o calcio é como se fose unha protección solar. E aí entran as nosas solanáceas. O tipo de plantas que son solanáceas necesitan moitísimas horas de sol ao día, 8 polo menos, entre 6 e 8. E estas son os pimentos, os tomates, as berenjenas. Tamén teñen que estar fuertes para enfrentarse a esas horas de solleiro diarias. E non hai mellor maneira que teñan calcio. De feito, a carencia de calcio nas solanáceas o que fai é unha enfermedad que seguro que atuvestedes na horta algunha vez ou que a conocedes, que se chama a putrición apical. E atácalle sobre todo as solanáceas, os pimentos, os tomates e as berenjenas, e o que fai é como pudrir na parte de abaixo, cauteriza, se fai como unha ferida, unha costra, que se volve negra nos tomates, e non deixa crecer o fruto. E, bueno, pode afectar o fruto ou tamén as follas e as flores. Non chegan a cuajar. Vedes que tendes un montón de flores, pero antes de que maduren e cuajen para ser frutos, sécanse e caen. E pode ser tamén por putrición apical. E iso é por falta de calcio. Tamén vos pode pasar nas berenjenas e nos pimentos. Seguro que algunha vez vistedes os pimentos con unhas manchiñas castañas que desenjrosan a piel e quedan como queimadas. E moita xente di que se lle queimaron co sol. Realmente non é que se queimaran co sol, porque é unha solanácea e necesita ese sol diario e directo.
O que pasa que a planta ten carencias de calcio e non é capaz de enfrentarse aos rayos solares da maneira que debería de enfrentarse se tivese o calcio que tiña que ter. Deberíamos de aportarlle calcio a unha planta ao largo de toda a súa vida. Sobre todo, as solanáceas, ao principio, cando as vamos a plantar, xa lle vamos a aportar. Pero se temos, por exemplo, plantas en macetas, é moi interesante tamén aportarlle o calcio ao largo de toda a súa vida. Porque unha planta nunha maceta, digamos, que ten os seus recursos alimenticios moi limitados e acabos. Entón, cando unha planta nunha maceta vai a botar flores, en esa época é cando lle podemos aportar calcio. Este polvillo que facemos cas cascas de ovos, podémolo ter como un recurso para botarlle man cando nos faja falta, como extra para algunhas plantas na horta. Pero despois, o resto do ano, sempre xas podemos botar as composteiras ou as vermicomposteiras. Pero eu recomendo, igualmente, ainda que sexa para botar ao compost ou a vermicomposteira, recomendo-vos igualmente secalas e desfacelas un pouco, trituralas, para axudarlle a favorecer un pouquiño o traballo dos microorganismos. E, dende logo, se tendes unha trituradora e o podedes moer así, a mellor maneira de aplicarlle a unha composteira ou unha vermicomposteira é así en polvo. Por experiencia propia, teño quitado compost e máis humos de lombriz de un ano entero e salen algúns cachiños de ovo intactos. Así que, se lle favorecemos o traballo, moito mellor. Este terreno está descansando desde que en setembro, máis ou menos, quitín aquí os boniatos. O primeiro que vou a facer vai a ser preparala, abonala, botarlle o que teñades. Esterco, madurado, ou compost, ou humus, ou o que teñades para poder fertilizar e abonar outra vez de novo a terra e darlle vidilla. Despois tuve na tapada tamén con un cartón durante 3 meses ou así, que iso fai que se reactive a terra ela sola, e xa casi que estea preparada para recibir os novos cultivos. Ahora temos pois varias maneiras de aportalo. Tanto o podemos botar así, para mezclalo ca terra e deixalo na parte de arriba, porque ao irmos rejando, ao ir chovendo e así, xa se vai ir filtrando pouquinho a pouco, e xa se van a encargar os descompoñedores de poñelo de xeito que lle sirva ás plantas. Outra forma sería, no furadiño de plantar, botarlle, pois, como unha cucharadinha das de café, no furado. Tamén xa lle chejaría. Chegaríalle para a vida da planta, pero tamén lle podemos aportar si vemos que as flores non acaban de cuajar, cando sea a época de floración, pois alá dentro de 2-3 meses, máis ou menos, ou así, podemoslle botar tamén outro pouquiño na parte de arriba, neste caso, cando sean grandes, para axudarlle ca floración, botaríamoslle na parte de arriba, así arredor. E xa ao rejar xa se iría filtrando. Pero non só as solanáceas. Aquí teño berenjenas e máis pimentos, pero recordade tamén que as crucíferas, todo tipo de repolos, brécol, coliflor, esas cousas tamén son moi consumidoras dos macronutrientes, non? Nitrógeno, fósforo, potasio e calcio tamén, aínda que o calcio en menor medida. Así que, cando plantedes, por exemplo, tamén repolos ou brécol ou coliflor, tamén o podedes poñer aquí, pero cando estea o brécol e a coliflor empezando a crecer a súa flor, porque o que comemos realmente é unha flor, podemos aportar tamén un pouquiño así arredor para axudarlle ca floración, para que non careza de calcio. E desta maneira xa evitaremos a tan temida putrición apical das nosas solanáceas. Agora só nos quedaría rejalo. É moi importante para calquera tipo de plantación, sexa ou que sexa, que no primeiro mes, por o menos, de vida, de que o plantedes, que non teña falta de humedad.
Ainda que nos pareza que xa choveu bastante, que xa lle chega, a terra ten que estar sempre con humedá, porque senón a planta pode sufrir moito. E ao principio, cando se está empezando a coajar na vosa terra, é moi importante que non sufra nada, e menos de sequía. Moitas veces as plantas teñen carencia de nutrientes, pero non porque a terra non os teña, porque xa están aportados, senón porque é falta de humedá. As plantas non poden absorber os nutrientes da terra se non teñen a humedá suficiente, porque a agua é o que lle axuda a extraelos da terra para poder seren absorbidos polas raíces. Así que recordade sempre manter húmedos os vosos cultivos. As cáscaras de ovos, a basura nunca máis. Xa teñades horta ou plantedes en macetas ou simplemente teñades flores ornamentales para adornar o vosso balcón. As cáscaras de ovos, mellor na composteira e senón na terra de plantío. Como dixían os vellos de antes, a mellor maneira de curar é prevenir. En este caso, hai que prevenir moitas enfermedades cunha maneira tan simple, tan sencilla e tan barata e económica, porque a coste cero totalmente de aportarlle ás plantas unha solución para un problema que é bastante común en moitas hortas. Bueno, e nada máis. Espero tervos axudado. Calquera consulta que me queirades facer sobre o tema, aquí debaixo no vídeo podedesme preguntar o que queirades. Intentarei vos axudar. Se vos gustou este vídeo, non vos marchedes sin darlle o like. Se aínda non estades suscritas, porfa, suscribidevos, que non costa nada, é gratuito. E a min iso vaime a axudar moito no meu canal. E, bueno, xa se vos gustou e me queredes axudar a compartilo, podedelo compartir co mundo enteiro. E como vos digo sempre, coidadevos, portadevos ben e sede moi felices.